Atención Galicia, quedan días para un evento que acontece cada centos de anos na nosa comunidade, o eclipse solar total. O 12 de agosto, ás 8:30 da tarde, a lúa terá o tamaño e a órbita exactos para tapar por completo o sol. E viviremos unha experiencia increíble. Durante un minuto, o día converterase en noite, a temperatura baixará varios graus, os animais alteraranse, aparecerán ventos repentinos, sombras extrañas, unha especie de atardecer por todo o horizonte. E cando a lúa oculte por completo ao sol, poderemos quitar as gafas durante uns segundos e apreciar cos nosos propios ollos a coroa solar. Pero ollo, porque isto só sucede na franxa de totalidade. Non me sexades vagos de quedares en, non sei, noia, porque o eclipse parcial non ten nada que ver. Na web de Turismo Galicia tedes un mapa onde podedes consultar, concello a concello, o horario do eclipse. O sol vai estar baixiño, así que é moi importante que non haxa obstáculos no horizonte, como montañas ou edificios. E moito ollo coa meteoroloxía, hai que revisala o día anterior. Recomendacións. En Coruña xa se estableceron puntos de observación axeitados. En Cedeira, Cariño e na Mariña a duración vai ser máxima. De feito, o eclipse pasa por toda a provincia de Lugo, e mesmo pola comarca de Valdeorras en Ourense. Tamén é moi recomendable achegarse a destinos Starlight, como Trevinca ou Muras, xa que esa noite coincide coas perseidas. Pero vai con antelación porque todo o mundo vai querer desplazarse ese día, incluso desde outros países. Vai ser un evento histórico. Así que merca as túas gafas, planea con tempo e, sobre todo, envíalle este vídeo a esa persoa co que queres compartir este momento inesquecible.